Non se disperse, señor alcalde. Señor alcalde, ei! Estou falando con vostede. Digo que non está vostede na clase ni na aula, vale? Porque despois nos queixamos dos circos que aquí se montan, vale? E entonces o digo para que quede tamén neste caso. Denlle de novo ao señor Vázquez Barquero, por favor. Vamos a ver, señor alcalde. Oímos ver. Se vostede é o alcalde presidente, está presidindo pleno, e eu estou no uso da palabra, e me estou dirixindo a vostede mínimamente, por cortesía, ten que atenderme, e non pode andar cuchicheando co seu portavoz. Digo eu. E se eu lle dou un toque de atención, benévolamente, espera, só un segundo. Non me chame a min atención. Señor Vázquez Barquero, volvo a decir o mesmo. Quen preside este pleno son eu. Perfectamente, vale? Entendido, por tanto, son eu. Si vostede ten un problema, o di, pero que non pode facer un espectáculo, neste caso. Volvo a decir, porque creo que ademais nos entendemos perfectamente en moitas ocasións para poder falar e decir as cuestións, incluso antes pasou un problema e non había problema en darlle máis tempo o que fora. Que non é esa cuestión. Señor Vázquez Barquero, quedanlle vostede 4 minutos 30, o digo para falar. Sí, a verdade é que, bueno, seguiremos.